Foi ao rematar os seus estudos na nosa escola cando Rosana nos sorprendeu con A memoria está na area, un proxecto emotivo e impactante homenaxe ás lavandeiras do pobo de Cesantes. Estas mulleres valentes axudaban aos presos do campo de concentración da illa de San Simón, transmitindo mensaxes ás familias escondidas entre a roupa recén lavada. Partindo desta historia escura e conmovedora, Rosana creou unha instalación artística que representa a roupa lavada, elaborada en diversos materiais: grés, porcelana, pigmentos, tecidos, papel ou cordón de esparto. Cada peza leva escritos fragmentos reais das cartas de José Mejuto Bernárdez, un recluso, cuxas cartas á súa familia exiliada sobreviviron ao tempo e foron recollidas no libro Cartas de un condenado a muerte, unha obra que rescata do esquecemento as voces silenciadas da nosa historia, convidando a reflexionar e sentir, e que foi a primeira mostra que ocupou a cela número 35.